Sara. E eu son Teodora. E hoxe vamos ler un libro titulado A Guerra dos Números. O 1 era un número moi pequeno, ninguén lle facía caso. Sempre estaba só e sentía envexa dos demais, que tan superiores lle parecían. Un día, dun país afastado, chegou o rei Menos. Convertereite no número máis grande. Díxolle ao 1. O rei deulle os planos para construir unha arma terrible, o signo menos. Axiña, todos os uns coñeceron o plan e traballaron en segredo construindo a nova arma. Cando os signos menos estiveron listos, os uns atacaron por sorpresa. O ataque dos uns foi tan rápido que os demais números apenas se puderon defender. O signo menos era unha arma poderosa. Os exércitos foron reducidos en minutos. Os uns restaran tanto que, cando o último exército foi vencido, xa só quedaban ceros. O rei convocou a tropa e dixo: Agora que sodes os números máis grandes, pasaremos a segunda parte do plan. Ordenou que atasen os ceros con cadeas de ferro e anunciou: Os números máis pequenos serán os nosos esclavos. Os ceros tiveron que traballar sen acougo para construíren un gran palacio, tal e como desexaba a súa majestade, o rei Menos. Mauro Gael. Canso de tanto abuso, un cero rompeu as cadeas. Os uns quixeron castigalo. Pero Cero quedou como estaba porque xa era o número máis pequeno e o signo menos non lle afectou. Entón, os uns comprenderon que as súas armas eran inútiles. Os ceros prisioneiros rebeláronse. Desafiaron os uns e destruíron as súas armas. Os números queremos vivir en paz. Proclamaron e perdoaron o un, que avergoñado comprendeu o seu erro. O miserable rei Menos foi expulsado daquelas terras e tivo que ir remando até o seu país. Os números volveron a medrar en paz. Entón pasou algo inesperado. Da unión do 1 e o 0 naceu un novo número, maior que os demais. Puxéronlle de nome 10. E colorín colorado, este conto está rematado.